¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Muy bien, ¿qué tal? O alcalde de Taboada, Ramiro Moure, participou esta mañá na visita que realizou o conselleiro de Economía e Industria, o monfortino Francisco Conde, a Portomarín. O titular da Xunta destacou a importancia do programa de iluminación pública promovido polo INEGA, que permitiu o ano pasado impulsar distintos proxectos de cooperación municipal, entre os que se atopa o desenvolvido en Portomarín, Taboada e Antas de Ulla, que teñen permitido acadar aforros do 80% na factura eléctrica destas zonas. A actuación suporá un aforro na factura eléctrica anual da agrupación de case 40.000 euros nas rúas beneficiadas e un aforro enerxético de arredor de 180.000 kWh ano. Os proxectos para sustituir a maior parte do alumeado público nestes municipios estarían executados o 50% nestes momentos, o igual que fixo o pasado venres o vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, en Carballedo e Chantada. Conde falou novamente do impulso da cooperación municipal, o tempo que se contribúe ao aforro enerxético dos concellos nunha das súas partidas máis destacables, tendo en conta que a iluminación pública supón de media case o 70% do consumo eléctrico dunha localidade. Pois é unha satisfacción, en primeiro lugar, a colaboración entre concellos, e polo tanto que Portomarín, Antas de Ulla e Taboada foran quen de promover un proxecto conxunto, un proxecto común que está a permitir a mellorar o aforro e a eficiencia enerxética das tres vilas, e por outro, lóxicamente, pois seguir impulsando o aforro e a eficiencia enerxética, que é un dos obxectivos fundamentais que estamos a perseguir, porque, lóxicamente, é un custo moi elevado nestes momentos pros concellos, e con este tipo de iniciativas pois estamos a mellorar o custe e, polo tanto, tamén a calidade de vida dos nosos cidadáns. Na súa visita ao Concello de Portomarín, o conselleiro estivo acompañado pola delegada territorial de Lugo, Raquel Arias. A comitiva foi guiada por distintas instalacións e servizos do Concello por parte do alcalde de Portomarín. Ademais, tamén estiveron presentes o de Taboada e o mandatario de Antas. Segundo a Xunta, a través deste programa, o goberno galego leva mobilizados 2,5 millóns de euros na provincia de Lugo nos últimos 5 anos, promovendo así medidas de aforro e eficiencia enerxética en 35 concellos lugueses, cifras que aspiran a mellorarse coa convocatoria deste ano, que incrementa o seu orzamento nun 15%, ata chegar aos 4,5 millóns. Para acadar este obxectivo, o programa conta cunha contía máxima da axuda do 70% do investimento, incentivando unha vez máis os proxectos desenvolvidos por agrupacións ou fusións de concellos, que dispoñen dunha valoración un 30% superior, incrementándose tamén nun 15% a contía da axuda con respecto ao que lle correspondería a cada municipio de xeito individual. No caso de Taboada xa se levou a cabo un proxecto piloto en varias parroquias impulsado pola Consellería de Industria. Non é o primeiro proxecto de servizos ou obras mancomunadas entre estes tres municipios que levaron a cabo recentemente un obradoiro de emprego xunto co de Palas de Rei, unha estrategia que parece ser unha boa opción para acadar investimentos tendo en conta os malos tempos das arcas municipais.